Que o Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Marcos. Naquel tempo, Xesús, deixando Tiro, veu dar por Sidón ao mar de Galilea, atravesando a Decápole. Presentáronlle un xordo mudo e suplicáronlle que lle impuxese as mans. Xesús, separando-o da xente, meteulle os dedos nas orellas e tocoulle a lingua con cuspe. Logo, erguendo os ollos ao ceo, suspirou e dixo: Éfata, ou sexa, ábrete. E no instante abríronselle os oídos e falaba perfectamente. Logo prohibiulles contalo a ninguén, pero canto máis lle lo prohibía, máis o espallaban. E a xente, totalmente abrallada, comentaba: que ben o fai todo, fai que os xordos oian e que os mudos falen. Palabra do Señor.